As fases de ascenso de inverno, comezaremos ca cadete feminina. Son dous grupos de 4 equipos. A única salvedade que hai aquí é que os equipos da mesma delegación non poderían participar dentro do mesmo grupo. Co cual, o que faremos é sortear primeiro os dous equipos da mesma delegación, que neste caso son Porriño e Seis do Nadal. Aquí. Sortearemos primeiramente os grupos e a continuación os números. O que salga de primeiro irá ao grupo A, o que salga de segundo irá ao grupo B. O grupo A irá PBBA e o grupo B irá Seis do Nadal. E agora imos a sortear o grupo co resto dos equipos. Quitaremos un e cada un deles irá para un grupo. Primeiro que salga o A, o seguinte o B e así consecutivamente. Ben, o grupo A irá Capma Garden, o grupo B Montrove Azul, o grupo A Pontumio, o grupo B Carmelitas Vedruna, o grupo A Estudiantes de Lugo e o grupo B Validea Galogrín. Agora sortearemos os números, vale? Os grupos quedarían da seguinte maneira. O grupo A estaría composto por Porriño, Ca Pontevedra, Pontumio e Estudiantes de Lugo. E o grupo B, Seis do Nadal, Montrove Azul, Carmelitas Vedruna e Galogrín. Imos agora cos números. Comezamos polo grupo A. O número 1, Estudiantes de Lugo, Río Azul. Número 2, Pontumio, Freixo. Número 3, Porriño A. Número 4, Capma Garden. Vamos agora co grupo B. Neste caso, co número 1, Montrove Azul, co número 2, Seis do Nadal, número 3, Carmelitas Vedruna, e número 4, Validea Galogrín. Con isto damos por rematado o sorteo da fase de ascenso cadete femenino. A continuación, cortaremos este sorteo e faremos o masculino.